O golpe militar de xullo de 1936 contra a República, contra a democracia, era o desexo duns poucos intolerantes por derrotar a democracia e a república. Eso obrigounos a ir a unha guerra con todas as súas crueldades. Castelao veu esa guerra, fíxoa universal a través dos seus dibuixos, e el tamén padeceu eses bombardeos en Valencia e en Barcelona. E mesmo, produto dun bombardeo, intentando salvarse, cae polo furado dun ascensor. Castelao púxose ao favor da República, defendeu a República coa palabra, defendeu a República con eses 3 álbums de guerra extraordinarios que circularon por todo o mundo e ao mesmo tempo viaxou a América para conseguir o apoio económico e o apoio político das nacións libres a favor do goberno republicano. Viaxará a Estados Unidos, a Cuba e despois a Argentina para defender o goberno republicano.